Programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos, gracias por estar aí, gracias por elixirnos. Iniciamos unha nova edición de Falemos. E hoxe estaremos analizando e analizaremos a política municipal do Concello de Padrón co seu portavoz, o portavoz do Partido Popular que está na oposición e que se chama e recolle, porque ademais é presidente da agrupación local do Partido Popular deste Concello capitalino que é Padrón, Ángel Rodríguez. Estará connosco tamén a xerente de Engrobes, asociación empresarial de bens e servicios deste Concello, do Grove, para analizar, bueno, pues todo o que foi o ano 24, todas as campañas que están e que xa fixeron e que empezaron este ano facendo a presentación da Festa do Marisco, levando pois a gastronomía da Centola, a Feira de Fitura, a Madrid, alá polo mes de novembro, a mediados de mes de xaneiro, perdón, deste ano, e todo o que se ven por diante. Acaban de pechar a campaña gastronómica en torno ao mexillón. Bueno, todo isto que nos contará María Gómez, xerente de Engrobes. Si analizamos e empezamos iniciamos este turno de análisis e de entrevistas co presidente do Colexio Galego de Veterinarios de Galicia, digamos que co presidente dos veterinarios de Galicia, con don Luís Núñez. E vamos a facelo dende o punto... Bueno, moi boa noite, benvido. Que tal, boas noites, Antonio. Que tal, boas noites. Bueno, lóxicamente, nunca habíamos escoitado falar tanto das mascotas e dos problemas que teñen os veterinarios nos últimos anos. E isto ven todo a unha lei que se chama Lei de Benestar Animal, sí, que é conocida como tamén Lei Belarra, que isto se empezou a tramitar polo ano 23, hai un par de anos, e que entrou en vigor fai nada, este ano, non? E entón, isto ven a revolucionar todo porque cambia costumbres, cambia métodos, cambia incluso o procedimento de vostedes, que son os profesionales, dende o punto de vista médico, desde o punto de vista de ciruxanos, non? De sanidade animal, non? Sí, a ver, é certo que nos últimos anos hubo un cambio normativo importante, unhas normas que viñan de Europa, que sobre todo a través dos regulamentos,
e outras normas nacionais. Como ben decías, en marzo do 23 publicouse a Lei de Protección dos Animais e que entraba en vigor en setembro do 23, que xa levamos un ano e medio con ele, que había unha serie de cousas que naquel momento chamaron moita atención, non? Que a obligatoriedade de ter un curso para ter unha mascota, a obligatoriedade de ter un seguro, que non se pode deixar solo o can e tal. Pero eu sempre digo que España é un país de legislar moito e despois non cumprir. Mira, desa lei que xa vai facer agora 2 anos que se publicou, hai 28 artículos ainda sin desenrolar. 28. Foi unha cousa que sacou a Dirección Xeral de Dereitos dos Animais, que está metido aí un ministerio, penso un pouco con calzador, o Ministerio Asenda 2030, cando se son animais, hai un Ministerio de Agricultura, se o que se trata é dos tratamentos, e hai un Ministerio de Sanidade, volver a crear outro ministerio é unha cousa artificiosa, non? Entón, e de feito, pois, a mellor por empezar por esa lei, no seu momento noso que dixemos como colectivo veterinario é que non nos sentimos escoitados, porque se nos chamou, presentamos unha serie de alegacións e ninguna non foron recollidas. Foi unha lei que nos decimos sempre moi, a ver que non se me malinterprete, moi amateur. Se intentou coller a sensibilidade de moitísima xente, pero o criterio dos profesionais que verdadeiramente tiñan que ver coas mascotas, pois non se tivo en conta. E ademais, é unha lei que veu, en teoría, a tapar unhas deficiencias que non había. E me explico. Todo o tema dos animais de compañía xa é unha competencia transferida ás comunidades autónomas, non? En Galicia xa tiñamos unha lei que a moi grande parte do que din eles e as cousas lóxicas que agora se recolle xa estaban recollidas na lei autonómica, non? Entón, por iso, esa foi un pouco a lei cando empezou das mascotas. E altera todo o pensamento, todas as costumbres da xente, principalmente da xente maior, da xente. Galicia no rural é totalmente, digamos que, favorecedora e explotadora de 4 galiñas, 2 ovellas, un porquiño, non sei que, aparte do can, do gato, de tal. Sí, a ver, un pouco por decir, o veterinario é unha profesión multidisciplinar, non? Que non se pode encuadrar solo o tema do cuidado das mascotas, que non só le pode encuadrar a sanidade alimentaria. Eu estaba pensando, cando ti presentabas todo o tema do GROB, do que decía, pues fíjate, por darte unha idea, que se encargan da inspección das teteras e das depuradoras son os inspectores de saúde pública. Todo o tema da restauración, quen se encarga? Son inspectores da Consellería, inspectores veterinarios. Da carne, do pescado, do carne, do pescado, os matadeiros e tal. Entón, todo o tema da seguridade alimentaria é unha competencia dos veterinarios. O tema das mascotas, é certo que é unha competencia dos veterinarios, e despois, se tal, entraremos por o tema principal que está vendo ahora sobre o Real Decreto 666, pero toda a produción animal, a alimentación, que non nos olvidemos que España pegou un boom, pues, evidentemente gracias ao desenrolo das mellores xenéticas e tal, pero que tiñan un componente veterinario. E despois subsisten en zonas, pues, a mellor aloxadas un pouco daqui, da zona do Salnés, nas zonas do interior, as explotaciones leiteiras, avícolas e de porcino, que Galicia é punteira, e despois temos este tipo de sociedade na zona que, como diste, pois que a mellor non se lle poden chamar, aunque se lles obliga a registrar, pois o que ten un porco de autoconsumo que ceba durante 6 meses, a mellor un ano o ten, 2 anos non o ten, o que ten 6 ou 7 galiñas por ter uns ovos da casa, que ten 2 ovellas para que non se lle vaya a finca a monte, todo eso, pois evidentemente ten que ter un control, pero hai que telo na xusta medida, non? É como que nos decimos, non? Que non hai que llevar un registro, non hai que facer unha declaración da renta cada ano, non hai que ter, claro, é dicir, todo, un gato ten que ter un microchip. Sí, o sea, a lei autonómica non obligaba a ter o gato con microchip, sin embargo a lei nacional, a que decíamos, obliga a identificar todos os gatos. Claro. Pero un gato nunha aldea sempre andou solto. Xa, refiro. Bueno, tamén hai certo que hai cousas que temos que empezar a cambiar, entendes? O sea, o feito de identificar un animal non é tanto sí que é porque o animal este identificado, porque teña a súa propia identidade, pero tamén, cando estamos falando de mellor dun can, é que se ese can causa unos destrozos, haxe unha persona responsable. Correcto. E a titularidade ven a través da identificación do animal. Pero esa maioría da xente o facía antes. Sí, o sea, digamos, a sociedade evidentemente cambiou. Se nos botamos unha mirada a 30 años atrás, como estaban as mascotas, como se trataban, e de feito eso o que moitas veces pasa, nos? Por exemplo, ora, hai 30 anos era impensable que unha mascota se tratara contra un cancro, non?
E agora, se o detectan, se lle dan eso. Que pasa? Que eses medicamentos, por exemplo, xa non están autorizados en veterinaria. Por qué? Porque os laboratorios non investigan, porque non lle sale a renda, entón hai que utilizar eses mismos principios activos que se utilizan en humana cando se dá unha quimioterapia, o que se chama unha prescripción excepcional. Entón aí o veterinario é responsable do que fai, porque fíjate unha cousa moi importante, cando el fai unha prescripción excepcional, o sea, que dá un medicamento autorizado para outra especie, que neste caso é humana, a un can, o veterinario asume todas as responsabilidades de unha reacción indesexable. Non sabes que dicindo, mira, es que isto estaba autorizado para os homes, pero es que nos cans se demostrou isto. Se o veterinario instaura ese tratamento, ele é responsable. Por iso, el tampouco non vai a tirar pedras contra o seu tellado, non? Dice, oiga, mira, eu vexo que lle teño que dar isto, e avisa ao propietario, mira, contra isto en veterinario non hai ningún medicamento autorizado, imos a utilizar isto. E como ás veces pasa, salvando un pouco as distancias, en humana, cando lle din, mira, contra isto non hai nada, pero hai un tratamento experimental, queres facelo? Vamos a ver. Dice, e se non hai alternativa. Vamos a ver. Exactamente. Un pouco nese sentido, distinguindo sempre entre o que é a diferencia entre as persoas e os animais. E dentro dos animais tamén a importancia, a distinción entre un animal de producción e un animal de compañía. Refírome que un animal de producción, por exemplo, unha vaca, cando parte unha perna, ten un parto distócico e tal, o seu fin é producir leite e parir, pois o gandeiro decide mandala ao matadeiro, sabes? Nunha mascota, pois a mellor inda que parta unhas pernas tal, se lle pode poñer unha prótese, se fai tal. Son tratamentos distintos, plantexamentos distintos. Que é o que lles leva aos veterinarios e aos colexios oficiales de toda España a manifestarse, e lóxicamente tamén os de Galicia, e que a manifestarse e a protestar contra esta lei que a ustedes, hasta que punto, me gustaría tamén que dixera, hasta que punto lles coarta a súa profesión e a súa liberdade de diagnóstico, non? Bueno, ben, é importante esa pregunta. Por poñelo un pouco en contexto, nós formamos parte da Unión Europea, por encima das leis nacionais, dos reales decretos nacionais, dos decretos autonómicos, das leis autonómicas. Está o Parlamento Europeo que legisla a través dos seus regulamentos. E no ano 2019, sobre o medicamento, pois publicou un regulamento, o 6/2019, que establecía unha serie de pautas obligatorias e unha serie de recomendacións. E, por darte aí dous ou tres datos, pero eu entendo que importantes, por exemplo, para a venda de medicamentos veterinarios, o deixaba ao albur de cada país, o permitir ou non permitir. O sea, en España e en Italia somos os dos únicos países que a normativa nacional non permite aos veterinarios a venda dos medicamentos veterinarios. É certo, claro. Entón, bueno, é unha cousa que o permite, pero España ao mesmo tempo non o deixa. Non o deixa. O regulamento europeo tamén di hai que empezar a controlar os antibióticos, porque estamos creando un problema de resistencia. Este é un problema grave de saúde pública, nós somos conscientes disso. Por dar un dato, hai 30 anos que non sae unha molécula nova para loita contra os antibióticos. O que estamos facendo son as recombinacións das que temos, a ver como está. Bueno, dentro do Ministerio de Sanidade, bueno, dende Europa, entendo que con bo criterio dice, temos unha serie de antibióticos que sabemos que son efectivos, que son os que eles lle chaman da categoría A, vamos a deixalos para a saúde pública das persoas. E, de feito, son antibióticos que tampouco non están en un ambulatorio, te los poden recetar, pero tens que poñer los antibióticos hospitalarios, teñen que apoiar. Nos estamos de acordo. Despois se establece outras categorías, a A, que é o que reserva solo para humanos, a B, a C e a D. Entón, dice, vamos a procurar, na medida do posible, pois os da B, que son bastante efectivos en humanos, procurar non usalos en veterinaria, se me permite a expresión, para non gastar unha bala, entendes, de eficiencia. Salvo? Sí, claro, que tú non sexa, o sea, de eso non lle pon. E despois establece outra cuestión e di, vamos a pedirlle a xente que vaya declarando os antibióticos que usa. E no regulamento establece esa recomendación, pero establece uns plazos. E para os animais de compañía, perdón, por empezar cronolóxicamente, para os animais de produción establece que antes do 27 hai que ter un sistema para declaralos para os animais de produción e permite hasta 2030 para os animais de compañía, para declararlos. Bueno, temos ese regulamento europeo e pasamos á norma nacional. E a norma nacional, o primeiro que nos atopamos é que non permite aos veterinarios facer as ventas. Sin embargo, o regulamento, que isto penso que é un matiz importante,
o regulamento europeo o que di que hai que declarar as ventas de antibióticos. E dice, coño, nos por definición, perdón por a expresión, se non podemos vender, os veterinarios non teñen que declarar nada, non? E nos decimos, pero aún así os vamos a declarar. Entón, que fai en España? O Ministerio de Sanidade, a través da Axencia de Medicamentos, di aqueles que dispensan medicamentos, entre comillas, se me permite, que venden, que son as comerciales e as farmacias, que o declaren. E sabes cal é a diferencia? Que eles declaran 3 datos solos. Declaran o código do medicamento, o volumen total vendido e a especie de destino. Esos son os que venden. E chega aos veterinarios, como non venden, o regulamento europeo non establece ninguna obriga, dice, non, pero ti me vas a declarar cada receta. E cada vez que me declares cada datos, animal, cada propietario, 9 datos. O sea, o que vende non dá 3 datos. E na Axencia Española do Medicamento, é unha aplicación que se chama ESOAVET, e a Axencia Española di, esta base de datos, con estos datos, cumple perfectamente a normativa europea. E, sin embargo, os veterinarios dicen, non, ti vas a declarar 19. E dices, hombre, se aquela cumple a normativa europea, entre 3 e 19 hai moitos datos. E eu te teño que dar cada receta que faz. Claro, pero eu teño unha mascote, eu vou xunto a vostede, porque ten unha... Bueno, pues calquera historia. E eu que datos me ten que pedir vostede a min da mascota? Nós te temos, para poderte dar un antibiótico, hai que cubrir unha receta que xa ten 19 ítems, 19 campos a cubrir. E despois, eu na aplicación Presvet, que é a do Ministerio, teño que volcar esos 19 datos. A identificación do animal, o lote, a dosificación, os principios activos que ten, o teu nome, a túa dirección, a ficha do can, a identificación que ten o animal, hasta 19 datos teño que dar. E claro, teño un plazo de 15 días para dar esos datos sobre cada unha. Isto é, se se me permite o exemplo, é como se ti tiveras un restaurante e ao final de ano te din, bueno, dime cantas toneladas de carne de porcino vendiches, cantas toneladas de pescado vendiches, cantos kilos de marisco e cantos tal. E chega, bueno, pues vale, teño que tal, entonces, claro, eso está, te lo pones, tal. E chega un camarero e dice, no, ti me tes que decir, o día 1 de xaneiro, que comeu, exactamente, 19, dice, viño con gaseosa, con café, eran 2, eran tal. Claro, e dice, oye, mira, isto é unha traba administrativa burocrática que non vai a ningunha parte, non? E iso, entón, é a principal queixa, que o sistema Presvet dos veterinarios, que non é exixido, pese ao que diga o Ministerio, non ven obligado desde Europa en esos termos, ven, decir, tes que dar 3, e de feito, xa te digo, na páxina da EMS dice, si me vuelcas estos 3 datos, xa cumplimos co que manda. Entón nos decimos, pues, as queixas ao Ministerio, aos ministerios, porque isto iría á sanidade, non á agricultura, non? Sí, o sea, nos o que queremos é, a queixa é frente ao Ministerio de Agricultura, pero nós o que queremos é que se nos integre no Ministerio de Sanidade, que o Ministerio de Sanidade xa ten unha aplicación onde volcan a xente que dispensa, o Ministerio... Están recollendo as queixas? Sí, o sea, ver, aquí evidentemente a Diana está posta no Ministerio de Agricultura porque foi o que sacou esta normativa, non? Eu sempre lle digo a xente, non hai que enterrarse vivo para demostrar que sabes cavar. Tío, fixeches isto con boa intención, te pasaste de frenada, hai outros colectivos que son os que... Porque aparte hai unha cuestión, se ti ves, eu son o veterinario, ti ves con unha mascota, eu te fago unha receta dun antibiótico, ti nese momento non tes o antibiótico. Ti cando tes o antibiótico? Cando vas á farmacia cholán. Claro. Cando eu che fago a receta, digamos que é unha declaración de intencións. Digo, oye, mire, quero que Antonio e a súa mascota lle den este antibiótico. Pero, cando verdadeiramente accedes a él, é cando cho dá a farmacia. E a farmacia, xa non a ti, sino a toda a provincia de Pontevedra, indica, bueno, dice, mira, eu ao cabo do ano vendín tantas destas. E claro, chega o veterinario e di, non, esta Antonio, aquela Manuel, e despois volve o Antonio os 4 días e teño que darlle esta, tal. Entón, eso é unha traba burocrática que non vai a ninguna parte, que non afecta para nada o control dos antibióticos. E que ademais, digamos que aos profesionales, a todos vostedes, fai perder un tempo. Claro, a veces porque vostedes fan de administrativos, máis que de veterinarios. Claro, sí, aparte
son datos que a mellor lle vale pues, en un ministerio, en un despacho, para facer tablas, cruzar fichas e tal, pero para o que é reducir ao uso de antibióticos non lle afecta, a resistencia non lle afecta. Isto hai que abordalo dunha forma, penso, máis sosegada, contando co sector, ver onde está o problema, entendes? O sea que... E isto lles condiciona que vostedes, cando recetan, se o meu can tuvera un problema, en vez de recetar o antibiótico A, recetan o B porque o A ten máis problemas ou máis controles? Sí, bueno, vamos a ver, aquí hubo tamén, penso que unha interpretación errónea, como te decía, hai 4 categorías A, B, C e D, sí. O que di a norma, porque aparte é unha recomendación que non men tampouco, na medida do posible empeza polos da categoría D, despois, se ves que non é efectivo pola C, despois pasas ao B, e o A o tes vetado. Pero é unha cuestión importante, e a xente així se está confundindo. Non te indica que ti tes que empezar polo D. Polo máis, digamos que empezar a valorar a posibilidade de usar o D, pero a veces a xente, non, porque teño que utilizar un que sei que non vai ser efectivo. Iso non é certo. O veterinario ten a posibilidade de empezar, si quere, polo B, si ten probas que lle acreditan que ese é o que verdadeiramente máis efectivo, non? Claro. Entonces, o sea que se te permite, entendes? Claro, porque isto ás veces chega, e na sociedade chega que, bueno, que me dan un antibiótico máis para que nos entendamos todos no argumento, porque falamos para a audiencia, vale? E entonces, máis floxiño, e se non funciona, damoslle outro. Claro. E entonces, pero para iso, vostedes tendrían que facer unha proba que se chama antibiograma. Un antibiograma, sí. E iso, pero eso ten un coste. Sí, ten un coste. Evidentemente, vamos a ver, pero claro, dentro dos antibiogramas, despois hai, polo que sexa, placas que non crecen ben, que tampouco está. Entón, nos aí, nese sentido, que se está deixando de lado, e to comento o caso que había un compañeiro que detectou unha pastelera en un antibiograma hai 6 meses, está sempre indo a esa mesma explotación, el non ten que facer cando ve, se ve que a sintomoloxía é distinta, el ten un coñecemento da explotación, sabe, e fai o diagnóstico e dice, eu non teño que volver a facer, eu sei o que é efectivo é este, non vou empezar polos outros. Vale. Se ti chegas de novo a unha explotación e non sabes cal vai ser, pois sí, en efecto, o normal a mellor é, como ti decías, empezar, por entender a xente, polo máis flouxiño e lo que menos resistencias me causa. Isto é igual que pues, cando unha persona ten un dolor enorme de cabeza e dice, bueno, pues vou apagar a luz e tumbarme, descanso, a ver se me pasa. Claro, no, hai veces que son jaquecas tremendas. Hai que ir ao médico que isto é moito. Entonces, neste caso, un pouco igual, non? E despois nós temos outro problema que nos están dicindo é que nós temos que recetar en base ao que din as fichas técnicas dos medicamentos. Esas fichas técnicas non se actualizan. O cal sí que vai en contra do que o día na Europea, porque te di, cando te autoriza un medicamento, ti tens que estar ao tanto das novas actualizacións, das novas recomendacións, entendes? Das posibles interferencias, das mellores usos, tens que seguir estudiando. Que pasa? Que os laboratorios pues, fan as súas contas e dicen, bueno, eu sigo con isto e non lle fago máis estudos, pois eso sí que habería que empezar a revisarlo, non sabes? Decir, oye, mira, isto hai que tens que empezar a actualizarte, entendes? Como si, me permite tamén a expresión, ter que pasar un ITV, non? Aquí hai que mirar un pouco e dice, oye, isto estuvo ben en aquel momento, pero, mira, as emisión de gases, este coche xa vai maior, a combustión é mala, entendes? O sea, que hai que empezar a poñer, entonces, pois te digo que intentarlo reducir a unha cuestión simple de non me deixan recetar e non podo usar este antibiótico, non é eso exactamente, un compendio de situacións. Non sei se teño estes datos, a ver se vostede mos modifica ou mos rectifica ou mos actualiza. En Galicia hai en torno de 800.000 mascotas. Sí, é certo. E en España uns 11 millóns. E en mascota que entendemos? Can, gato... Sí, o sea, nos, digamos, entre can, gato e furóns, que hai menos, se pode decir que hai, digamos, unha mascota por cada 4. O resto da bichería non son mascotas. Non, despois temos as explotacións, digamos, de animais de producción. Pero quero dicir, calquera outro, un rapaciño ou unha casa que teña unha tartaruga... eso non están incluídos. Eso non é mascota. Estamos falando do que obriga a normativa autonómica é a identificar todos os cans. E de forma indirecta, a través da publicación da normativa nacional, da Lei 7 do 23, todos os gatos. E os furóns tamén. Entón, eses datos son correctos. Pero o furón é simbólico, non? O furón será simbólico. Sí, simbólico. Era unha cuestión, digamos, que ven xa arrastrada do que se sejaba. Bueno, pero non existen. E esta situación, alarma a sociedade. Tamén eso fai que haxa máis abandonos, máis
desprendemento de mascotas e que acaben nas canceiras ou que acaben abandonados por aí algúns? Si, eu penso, cando falábamos antes da lei que se publicou hai 2 anos, que a idea inicial era loitar contra o abandono das mascotas, pero produciuse un repunte. Claro. Por que? Porque a xente veu que aquilo... Medo, claro. Sí, era digamos, era un animal sancionable, claro. non? E a xente empeza a sacar un pouco as cousas dándolle unha punta que non ten, non? Cando decía, teño que ter un seguro de responsabilidade civil, tal, e non saleu, tal. Pero claro, tamén é certo que se ti tes un animal, ti eres responsable do que faga ese animal. Pero eu teño un caniche, un cancillo pequeniño, vamos, de 2 kilos. Si, o que marca, pero que aínda non se desenrolou, é que tes que tela. A día de hoxe é obligatorio... Se teño un can grande, un peligroso... Exactamente, ese sí que é obligatorio. Pero desde hai tempo. Sí, que non te acordas un pouco... A mellor, cando foi que lle chaman a lei de los perros potencialmente peligrosos, dos cans potencialmente peligrosos, chamaban a lei Obregón, porque un can había atacado o seu fillo e ela foi a que moveu todo. Non recordaba o dato, pero sí. Sí, etc. Entón, esos cans teñen unos requisitos máis... Hai unha serie de razas máis especiais que poden atacar, entón, o propietario non pode ser cualquera, tens que ter unha licencia para poder ter o can, ese can ten que ter contratado unha póliza de responsabilidade civil, ten que estar censado, entón non pode andar solto cando teñes. Eso, digamos, xa estaba. Que fai a lei nova? Eso que se obligaba dese seguro, en teoría, se lle aplica a todos os animais. Claro, aquí é inviable, como distí, hombre, son 800.000 mascotas, para mellor temos 650.000 propietarios, porque hai algúns que teñen máis. Claro, non podes meter de repente a todo o mundo a facer un curso, e aparte, me acordo o que decía, o sea, que para ter un fillo podes telo sin problema, e para ter un can tes que ter un curso, non? E dice, bueno, pues era o que decía a lei. É que te puxeron tan estilo, non, é que non podes deixar un can que decía, se o deixes atado mentre na farmacia, que non entra, porque en Galicia están prohibidas as entradas, se os deixes fora, te vai a vir, ou na panadería ou algo, sí. Entón dice, bueno, eso tampouco non é certo, hombre, tampouco non podes estar 3 horas estar traballando na panadería e deixar o can fora, pero se te vas a comprar un pan, entrar, eso nunca sería. Pero sí que é verdad que a xente colleulle medo, empezou a pensar, entendes, que non... Bueno, e os criadores de cans? Teñen que estar registrados. Pero casi desapareceron casi a maioría, non? Penso que non, porque o que se trata é de evitar, esta lei que buscaba era a cría indiscriminada, non? Que a xente que tuvera, ou que un veciño tuvera unha cadela, outro un pan, os xuntamos e despois facemos e tal, e despois non os colocan e tal, eso sí que tal. Entón dice, bueno, que quera ser criador, se ten que dar de alta, e de feito, se algún ocasional antes de entrada en vigor, pois ten unhas crías, tamén se lle poden dar de alta, entendes? E que eu dixen criadores e, sin embargo, me quería referir ás tendas, o que sí casi non... Eso se prohibiu. Sí, o sea, as tendas de mascotas, as tendas de venta de mascotas, non criadores. Non, o sea, aí me trabuquei. O sea, exactamente, ahora as tendas é o que se proíbe, non poden ter... Non hai, eso está prohibido por lei, eso sí que entrou en vigor. Un canciño e non hai. Exactamente, vai agora un ano, non hai, tes que ir directamente a un criador, entendes? Eso, bueno, eso era o que buscaba un pouco a lei. Te digo, da lei esa había cousas que estaban ben, pero había cousas que lle faltaban un toque profesional. Antes de entrar no que fan as diferentes administracións ou do que deberan de facer, vale? Ou do que vostedes reivindican, os cans de caza quedan excluídos desta lei? Sí, bueno, si te acordas, cando foi no seu momento, sobre todo en Castilla e León, que había asociadas, Castilla-La Mancha, que houve unha loita grande, entendes, que se lle afectaban, que se eran animales de traballo, e quedaron excluídos no ámbito de aplicación. Pero claro, un can de caza, por que o catalogas? Pola raza ou pola actividade que ten? Porque ti a mellor, se tes un galgo, pero ti nunca has ido, non sabes? E dices, bueno, non me afecta, non? Non son cousas que non entendemos ben. Non aclaran, non? Non aclaran, sí, porque dices, sí, pero non. Bueno, as veces que no seu momento, foi obxecto de debate entre o PSOE e os seus socios, non? Que o PSOE de Castilla-La Mancha, de Pájer, un grupo forte, e quería que eso se sacara,
os socios de goberno, que eran os que habían sacado a lei esta de bienestar a través, bueno, ahora non sei, era de Belarra, non sabes? Non querían que se excluíran, entón, ao final sí que se excluíron, ¿no? Porque había que sacarla adiante, ¿no? Pero pues te digo que ti cando intentas facer unha cousa que contentes a todo o mundo, ao final sale che malo. Maquiavelo sempre lle digo, o que decía, dice, si toleras o desorden para evitar a guerra, primeiro tendrás desorden e despois a guerra. E aquí era o que lle pasa, tolerou que todo o mundo dixera o que quixera e ao final, que temos? Co que te decía ao principio, 28 artigos sin desenrolar, que dixeron, non, hai que facer isto, e xa se desenrolará, e... Outra das reivindicacións que vostedes fan é unha cuestión de tempo, señor Núñez, porque temos aquí un tempo limitado. O IVA, por que ten que estar o IVA o 21%? Sí. Bueno, isto foi un tema que arrancou no 2012, cando foi, bueno, época de crisis, o goberno necesitaba recaudar, eu sempre lle digo o mesmo, se subiu 13 puntos, porque daquela o IVA reducido era do 8, o reducido pasou do 8 a 10, e, sin embargo, o que era o IVA normal, que era do 18, pasou a 21. As mascotas pasaron do 8 a 21, 13 puntos subiron naquel momento. Se dixo que era un momento... un artículo de luxo, non? Sí, que foi unha cosa circunstancial, pero aquí sempre dixen o mesmo. Cando o PP estaba no goberno e tiña capacidade para baixar o IVA, non o fixo. E o PSOE o reivindicaba sempre no seu programa. No 2018, cando chegou o PSOE ao goberno, tornáronse as cousas. O PP empezou a reclamalo a baixada do IVA e o PSOE que non o baixaba. Eu sempre lle digo os mesmos. A mí me gustaría que mantuverades o mismo criterio, se unha cousa é correcta, estedes ou non estedes na oposición. Se algo é bo, independentemente de que ter 160 ou 180 diputados. Se é bo, é bo. O que diste, as mascotas non é un luxo. É unha cuestión de saúde pública, tratala. Subir 13 puntos, un tratamento, hai xente que lle bota para atrás. Pero es que, además, tes un problema. O veterinario, eu tamén lle conto sempre tamén o mismo exemplo. En función do paciente, ten que facer un tipo de factura ou outra. Un veterinario que vai a ver un porco, ou mesmo un can que sea de guardia de unha explotación gandeira, a esa explotación lle fai unha factura ao 10%. Ese mismo veterinario vai a ver un can na cidade, ao fogar do cliente, lle ten que facer unha factura do 21%. Entón, non é o acto clínico do veterinario, é o destinatario. Eu sempre lle conto o mesmo. É como se unha perruquería entre unha morena e unha rubia, e a morena lle cobras un IVA dun 10%, e a rubia un 21%. Entón, se o IVA as mascotas non é un artículo de luxo, se todos estades de acordo cando estades na oposición que hai que baixalo, pois haberá que baixalo. Repasando algunhas das declaracións que vostede fixo nos últimos días, vostede insistía en que sobre isto, en que o 70% das enfermedades que aparecen nos humanos son de carácter zoonótico, que pasan das persoas aos animales e viceversa, dos animales ás persoas. E isto, como nos comportamos os que temos mascotas? Bueno, nos a nivel autonómico xa lle pedimos que había que hacer unha declaración de enfermedades zoonóticas, sobre todo de mascotas, que son as que principalmente conviven coas persoas, non? Claro, entón, pero falamos de nenos ou falamos de xente maior e é como un xoguete. Sí, non, máis que un... Sí, o sea, se abrazas, acariñas, os antibióticos, se teñen, non? Entón, que o que decimos? Te poño un exemplo moi claro que vas a entender. Hai unha enfermedade, a toxoplasmosis, que provoca abortos en mulleres. É unha enfermedade relativamente frecuente en gatos. Claro, se unha clínica veterinaria detecta un caso destes, o normal é que, por exemplo, se estuviéramos aquí no Salnés, que vera e dice, oye, mire, que eu vin 5 casos destos, que se reportase ao centro de saúde, dice, oye, que a mellor estás encontrando mulleres embarazadas, falle esta proba que non lle faz de rutina, pero que aquí temos unha prevalencia alta desta enfermidade. Hai que parar. De leptospiras, entendes? O sea, hai moitas enfermedades, bueno, xa dixes ti, o 70%. De feito, o COVID, por non ir máis aló, onde di que sale do pangolín, do paso entre as persoas, as humanas, e despois, tamén os vemos a veces nos virus. Os virus mutan, cando falábamos da gripe aviar, un virus que un momento dado. Que consello daría vostede á población que nos está vendo dende o punto de vista de esta situación de contaxios que van para as mascotas e das mascotas que veñen para
Hombre, nos levamos a... Porque últimamente eu creo que estamos humanizando os animais, non? Sí, eso tamén... sí, E iso non deberá de ser, non? Non, exactamente. Tamén hai que distinguir, entendes? Os animais son seres o can sempre ten que ser un can. Exactamente. Hai xente que non leva. Hai que tratarlos como seres silientes, co que son, pero non son humanos. Sinten, pero non son humanos. Non son humanos. Eso tamén hai que deixalo claro. Nós temos hai tempo que a mellor escoitastes que hai un concepto que se chama unha sola saúde, One Health, no? Que é agrupar a saúde das persoas, a saúde animal e a saúde do medio ambiente. E todo vai integrado. O sea, os vemos, pues, por exemplo, ás veces cando hai problemas no medio ambiente en zonas donde hai a mellor unhas salidas de fumes que despois ao cabo de 20 anos se ve que hai unha alta incidencia de cancros, claro. Tendes de que sale. Todo isto está interrelacionado. Nos, por exemplo, no caso a veces cando me falan de gripe aviar, de casos que hai, dice, oye, mira, aquí é moi difícil e casi, eu diría imposible que dentro de casa que se den casos, porque os casos que hai o mellor en Oriente Medio non se poden, porque as galiñas aquí sí que conviven coa xente na mesma casa, que a mellor para o frío se acuña e todo. Hai que ver... Por exemplo, aquí, que está en unha zona moi afectada polos humedales, sí. E están afectadas polo tema da gripe aviar, e entón hai que sí, en ese momento, sí. Encerradas, sí. Hai un período, esa é unha enfermedade que son as aves migratorias, claro, aquí temos a zona da lanzada que teñen todo. Claro, paran as aves migratorias, buscan donde beber, entran normalmente nos corrales, e por eso di de poñerlle tal, son as zonas de especial risco, especial vigilancia. Correcto, eso é o que temos. E despois, falando un pouco de unha zoonosis, de unha situación particular que se dá en Galicia, nós somos a única comunidade autónoma de España na cal a vacinación da rabia non é obrigatoria. Antes estábamos... E hai casos todavía? Hai un caso hai silencios epidemiolóxicos. Que pasa? Que silencios epidemiolóxicos é que non se dan casos propios, senón que poden ser casos importados. Pero non somos fronterizos con Marruecos. Vigo é un porto donde ás veces poden baixar... a globalización... Eso lle afecta. E despois, a vacinación da rabia é unha loita, digamos, de grandes datos. Non é decir tanto importante, sino que se temos unha población importante xa que está vacinada, temos unha inmunidade de grupo que podemos ter. Claro, nós en Galicia estamos vivindo tranquilos, entre comillas, en base ao que fan o resto das comunidades autónomas de España. E nós non entendemos por que ocorre eso. Hubo un caso aí agora 3 anos, cando foi a guerra de Ucrania é o país de Europa onde máis casos de rabia humana se dan. En aquel momento, sí, pola crisis humanitaria, a xente, polo que fedemos, salía coas súas mascotas. E houve unha instrucción do Ministerio tamén, bueno, a tal, dice, oiga, mira, van a empezar a llevar refugiados, isto é unha crisis humanitaria, non os pongáis moi estupendos co tema de exixir a vacinación de rabia. Dice, pero es que esto no, pero bueno, está a crisis humanitaria e aquí estaban entrando cans, había protocolos de decir, si ven un can aquí, cuidado, avisar, poníalos en cuarentena, e que yo pongo en cuarentena. Bueno, ti, si te ven pola clínica, dices, pero non son o responsable, non sería mellor que vacináramos todo para que, no caso de que hubiera, entendes, unha cuestión, entendes, o sea que eso é tal. E despois a nivel galego, cando estábamos falando, por eso decía, antes non tanto en Madrid, nos a nivel da administración pública da Xunta, pues tampouco estamos contentos, non? Nos ten en conta que temos un corpo de inspectores de 900 veterinarios, hubo unhas oposicións no 93, outra no 2005, os do 93 que aprobaron a oposición, tomaron posesión na súa plaza e só tuveron unha oportunidade de concursar no 2013. Ti te imaginas 32 años sin poder, con todo o que cambia a vida. Nos xo plantexamos a administración e dice, tendes que facer concursos moito máis de traslados, e iso depende da función pública. Da función pública, pero depende máis da Xunta, das comunidades autónomas ou igual que os médicos depende do Ministerio de Madrid, do Goberno Central? No, vamos a ver, as competencias da asistencia no caso tanto dos médicos como dos veterinarios están transferidas ao Sergas, o sea, o Ministerio órgano coordinador, pero que xestiona os seus recursos en Galicia é o Conselleiro de Sanidade. Pero no caso de Galicia
todos os inspectores veterinarios que teñen unha gran parte das competencias transferidas, non hai poucas cosas que digamos que quedan dependentes da Administración Central, o control de fronteiras, esta cosa, depende, todos os funcionarios dependen orgánicamente, dependen da Consellería de Función Pública, vamos, ahora non sei como se chama aí exactamente, e despois están adscritos ás súas consellerías. Bueno, pois ese corpo de 800 veterinarios en 32 anos só pudo concursar unha vez. Imagínate todo o que cambia a vida. Ti empezas recién acabado, tomas a primeira posición con 30 anos e vives en Coruña e despois, ao cabo de 10 anos, conoces unha muller e te casas en Vigo, pero o teu posto sigue estando en Coruña. E despois, ao cabo de 10 anos de ter a muller, os teus fillos empezan a crecer e queres ir a Santiago para que eles estudien, e ti esas posibilidades, non, dices, non, ti estás en Coruña e ali levas 32 anos. Dices, hombre, hai que facer, nos, por exemplo, a nivel autonómico, nos estamos rexindo por un decreto de funcións do ano 91. Os servicios veterinarios dicen, hai que facer en base ao que se decía no ano 91. Solo por darte un dato, pensa os móviles, como era a telefonía móvil no ano 91 e como é agora. Mi madriña. Todo o que cambia, non? Entón, hai que adaptarse aos tempos. Don Luís Núñez, é un prazer. Continuaríamos unhas horas, pero facemos unha cousa, emplazámoslo para outro día. Sí, un pouquiño, porque aquí hai moita información que teñen vostedes e que esta sociedade sin vostedes non funciona. Sí, o sea... Deixo a última reflexión, un minuto, para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntindo, Luís. No, agradecerche que nos deras, penso que tocamos moitos datos. A veterinaria, eu sempre lle conto, é moi rápido, un exemplo. Eu, cando intento explicarlle a veterinaria, eu sempre lle pongo o mesmo exemplo dun grupo de cegos que foron a tocar un elefante. Por primeira vez, un tocou unha orella, outro a pata, outro subiu o lombo, outro o colmillo e tal. E cando lle preguntan ao cego que como é un elefante, un dixo, o que tocou a orella isto é un gran abanico, o da trompa é como unha culebra, o da pata é un tronco, o que se conveu dixo, isto é como unha liana, e o do colmillo dixo é como unha punta. E todos tiñan razón e ningún acertaba, non? A veterinaria é un compendio de actuacións no mundo das mascotas, na saúde pública, nos animais de produción, no medio ambiente, nos laboratorios de medicamento. Entón, ten moitas competencias e intentalo encansillar en un grupo solo, penso que é un error noso, cando a veces intentamos, evidente que o mundo dos animais de compañía medrou moitísimo a nivel de profesionais, non? Pero que a veterinaria abarca moitos campos. Xogan moitos factores aquí. Sí, señor. Xogan moitos factores. Un placer, de verdade, encantado, hasta unha vindeira ocasión, e agradecemos moitísimo e que se solucionen estes casos, que lle fagan caso, que será bo para todos. Sí. Para vostedes e para a sociedade, que é a que vostedes sirven. Exactamente. Pois moitas gracias. Pois moitísimas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a María Gómez, xerente de Engrobes, non a perdan, facemos un balance totalmente distinto da situación dos empresarios de bens e servicios deste Concello do Grove. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a María Gómez, xerente de Engrobes, que é unha asociación de empresarios de bens e servicios que aglutina a que, María, moi boa noite, benvida. Hola, boa noite, que tal? Que aglutina Engrobes e que sectores aglutina, cantos socios ten, bueno, como está un pouquiño a asociación? Pois nada, Engrobes é unha asociación de empresarios, como di o nombre, grovenses, de bens e servicios, e en realidade aglutinamos todos os sectores. Actualmente contamos con 146 socios e pois temos un poquinho de todo, ou, por sorte, moito de todo. E fundamentalmente, pois, empresas, autónomos, pequenas empresas, que son do sector, pois eso, comercial, do sector turístico, temos industria, hai servicios, o sea, un pouquiño de todo. Claro. O que nacemos fai moitos anos e pois, o que se fai é traballar polo ben de todos, polo ben da vila en claro, sí. E, lóxicamente, son todas empresas familiares. Sí. Son todas empresas pequenas, a maioría de xente do Grove, veciños do Grove, que dinamizan, así axudan a dinamizar a economía e a facer e a poñer paisaxe no centro, no comercio, vamos, no centro da vila, non? Non só a dar servicios no resto, sino tamén a dar paisaxe, non? Sí, un pouquiño de todo, é o que falamos, é a nosa misión, o obxectivo principal da asociación é promocionar, dinamizar, traballar para todos os sectores, para todas as empresas, aínda que a prioridade sempre, por suposto, son os socios, porque son os que están ao noso carón, os que nos apoian, os que pagan a cuota, e se intenta, pois eso, beneficiar ou traballar para e por eles, non? Como se suele decir. Pero tamén é verdad que somos unha entidade que traballa pola vila. Se faz promoción pois, do sector turístico, se faz promoción do sector comercial, pois faz promoción de todas as empresas e da economía local. Somos unha entidade sin ánimo de lucro e pois o que facemos é traballar pois eso, para mellorar, para intentar axudar a todos e pois, para que a nosa vila pois vaya continuando ou mellorando, que iso é o que se intenta. Engrobes é unha asociación, bueno, xa coa súa historia, representada nos órganos oficiales da Confederación Empresarial de Empresarios da Provincia de Pontevedra, etcétera, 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 non? Que balance poderíamos facer o señora Gómez do ano 24? Como foi para Engrobes e para os asociados? Pois temos que decir que a verdad foi moi satisfactorio. É verdad que se traballa moito porque ao final o ter que traballar para todos os sectores significa pois dinamizar e promocionar un pouco de todo. Entonces temos que facer moitas accións e sobre todo pois ter moitas reunións, estar en moitas entidades supramunicipales, o que significa é que pois necesita moito tempo. E, bueno, pois nada, facémolo como podemos, entre a directiva e eu, a xerente, pois traballamos día a día e temos que decir que estamos satisfeitos. E a verdade é que o ano pasado, pois como sempre temos un proxecto xeral para o comercio, porque temos un apoio da Xunta de Galicia con respecto aos centros comerciais abertos e entonces o que se pretende, sobre todo nas épocas que non son, digamos, tan fortes a nivel turístico, pois facer campañas, sorteos, dinamizar actividades na rúa, pois eso, pois o que falamos desde Nadal, ata namorados, Día do Pai, da Nai, actividades relacionadas coa volta ao cole, feiras de oportunidades, todo o que o comercio un pouco necesita para mover, digamos, a economía na parte comercial e na parte de servicios. En canto ao sector turístico, pois tamén fixemos moitísimas campañas, estivemos xa o ano pasado en Fitur apoiando a todas as administracións que igualmente colaboran con nós,
e logo pois, promocionando o Grove, que en realidad é o que pois, necesitamos, sobre todo nesas épocas nas que non ven tanto visitante, non? Pois eso, inverno, antes de Semana Santa, despois do verán, bueno, temos a sorte de ter a Festa do Marisco, entón tamén facemos accións aí, e logo a posteriori, digamos que a parte das xornadas máis forte que facemos gastronómicas é a das xornadas da Centola. Claro, estamos falando de novembro e decembro, esa época para o turismo, incluso para o comercio, é difícil, entonces unha acción que promocione, que dinamice, invertindo moito en publicidade, destacando un produto, traballando para os establecementos que participan, facendo presentacións fora do Grove, bueno, non fora do Grove, incluso fora de Galicia, chamando a atención de, pues, digamos, administracións, compañeiros, medios de comunicación, expertos gastronómicos, un poquinho de todo para que falen de nós. É que nós o que queremos é que falen de nós. Mellor ben, pero que falen e que veñan a visitarnos. E ese é un pouco o noso traballo. E, bueno, vámoslo conseguindo, traballando moito, pero vamos conseguindo ter, pues, un nombre despois de tantos anos, un apoio, unha forza e o que se pretende é seguir traballando nese camiño. Cales serían os atractivos máis importantes que ten o Grove? Playas, sol, segundas residencias, bueno, todo isto, pero logo hai un paisaxe, que é unha maravilla, pero a segunda motivación dos turistas que veñen a Galicia, que é a gastronomía, o Grove aí destaca, non? Claro. E destaca non só na oferta, sino tamén en restaurantes, en cociña e, digamos que no atractivo e nas xornadas que ao longo de anos se fan sobre produtos, a maioría que son do Grove, non? Ou que son da zona do Grove, do kilómetro cero, como se chama agora, non? Sí, a ver, temos moita definitiva. sorte, como digo eu sempre que facemos algunha acción, e gracias a vos, tamén os medios que nos apoiades, e a xente que ven e que acude, pois nos di, jolín, e que claro, a Centola, e que claro, o marisco do Grove, pois temos moita sorte, porque bueno, pois, estamos na ría da Arousa, somos unha península, e aparte de todo eso, pois tamén somos afortunados porque o que falabas antes, temos praia, temos unhas vistas espectaculares, estamos totalmente rodeados de costa, salvo polo istmo, e, bueno, temos moita sorte co que temos, pero tamén é verdad que temos que seguir traballando. A gastronomía, o produto é moi importante, pero, bueno, os nosos empresarios traballan día a día para mellorar e para ofrecer xa non só o mellor produto, sino calidade, confianza, e, bueno, tamén somos xentes, creo que somos abertos e acolledores e, pois, con todo esforzo intentamos que todo o mundo sinta satisfacción ao vir ao Grove e disfrutar de todo o que podemos ofrecer. Non son bons tempos para o comercio local, pero dende ese punto de vista a política municipal é de unha deza mellor, ten todavía moito que mellorar, debe de mellorar moito, debe de axudar, debe de facilitar zonas de aparcamento, facilitar mobilidade, debe de facer máis por que, en definitiva, o que move a cidade, o que move os povos sempre é o comercio? Sí, a ver, é verdad que o comercio local está pasando en todas as zonas, non só no Grove, un momento complicado. E tamén é verdad que co apoio da Xunta nos intentamos facer pois todo o que se poida. É verdad que temos a disposición dos comerciantes e en xeral dos empresarios pois asesoramento, asistencia, campañas, promoción, publicidade, pero é difícil. E con respecto que comentabas da administración local, bueno, das administracións en xeral, temos que decir que o apoio é fundamental, porque necesitamos entre todos axudar no que se poida. E bueno, é verdad que as competencias directas en comercio pois son da Xunta, pero tamén é verdad que o comercio é vila. O comercio é vila, igual que o resto das empresas, e sin el pois non somos vila e non somos nadie. Entonces as entidades locales, o Concello, pois tamén debe apoiar, axudar e buscar, que non o que decimos sempre, nos ofrecémonos a todo o mundo porque nos necesitamos deles, pero creemos que eles tamén necesitan de nós, porque nos estamos
digamos, a pé de calle, día a día, con todos os empresarios. Pero xa non se trata eso. na maioría dos casos non se trata de axudas directas á asociación de comerciantes ou aos comerciantes. No. Se trata de favorecer o dinamismo, non? E con eso, pois, con eventos, con zonas de aparcamento, con facilitar a mobilidade dentro da cidade, etc, non? Sí, mellorar en todo o que se necesita, verdad que o Grove, pois hai épocas nas que ven moita xente, por sorte, pero pois o inverno é moi duro. E é verdad tamén que nesas épocas é onde encontramos pois moitas máis deficiencias, non? Porque ti no inverno pois vas á zona do centro, os que vivimos en San Vicente, na Toxa ou nas aforas do que é o centro, precisamos ir en coche, sí ou sí, a traballar, a comprar, a comer, a pasear, moitas veces, se queremos ir ao centro, pois temos que ir sempre no coche. E, bueno, no inverno non temos tanto problema, pero é verdad que no verán, na Festa do Marisco, hai momentos puntuais que é moi complicado. E aínda sendo de fora, tes que levar o coche e non nos importa camiñar, porque moitas veces din, bueno, é que somos moi cómodos, eso tamén pasa, pero outras veces é necesidade, e a mí non me importa aparcar en Terra de Porto e ir camiñando. Pero, bueno, a veces chove, a veces hai outros, tes moita presa, e, bueno, sí, hai que buscar solucións. E nós sempre nos ofrecemos, sempre decimos, a asociación quere que contedes con nós, que nos reunamos, que nos xuntemos. Nós non só nos queixamos, sino que nos ofrecemos para axudar en todo o que se poida. A veces é o que distí, non son axudas económicas, sino unha colaboración constante, unhas reunións, as mesas locales tamén están para atendernos, entre todos, pois, intentar que as cousas melloren. É difícil en algúns casos, porque xa che digo, nós co apoio que temos intentamos facer un pouquiño de todo, e eu creo que os nosos socios están contentos e saben que en Groves fai moitas cousas, porque a min mo din pola calle, facedes moito, pero a veces é verdad que se tuéramos un pouquiño máis de colaboración en algunhas cousas, pois poderíamos conseguir algo máis. Bueno, se lle parece, señora Gómez, empezamos. Que balance fai hoxe da asistencia a Fitur promocionando a Festa da Centola e levando o produto, claro, porque senón que é a mellor campaña que... Sí, bueno, é que o que comentábamos antes, o ano pasado estuvemos pois, apoiando, sentíndonos apoiados de todas as accións, pero bueno, este ano non sei como dicilo, pero tuvimos a gran sorte, porque é verdad, porque é moi difícil estar, é moi difícil conseguir un espazo e bueno, nos pedímolo con moito tempo e é verdad que tamén o produto merece a pena. A Centola do Grove é unha pasada, porque, bueno, non lo sabemos, pero sei que a xente tamén aprecia. E alá que nos fomos co produto do Grove, coa Centola, e cederonos un pequeno espacio, e a verdad que pudemos facer unha mini presentación da Festa da Centola. Puxemos un vídeo, pois un poquinho explicando todo o que o Grove pode ofrecer e sobre todo, pois, imaxenes fantásticas e maravillosas do Centolo, e logo unha pequena degustación, porque non se pode ser moi excesivo, pero si hai que dar así un carameliño para que a xente poida decir, isto está moi bo, hai que ir alá. E, bueno, foi moi satisfactorio, a verdad, estuvemos moi contentos, veio moita xente, máis sitio houbera, non podía ir todo o mundo, tiñamos que seleccionar pois un pouco que nos interesaba, que era pois a promoción. Había moitas actividades dentro do stand de Fitur da Xunta de Galicia. Sí, proveu da man comunidade, apoiaron-nos os que estaban ali, é verdad que hai moitas cousas, é moi difícil, veu o presidente da Deputación, estuvo o alcalde con nós, incluso alcaldes de outros concellos do Salnés, porque ao final, bueno, pois entre todos podemos axudar. Todo é comarca, todo é comarca. A xente que chega ao Grove antes ten que pasar por outros sitios. Claro. E cando marcha ten que pasar por outros sitios. Sí, e ao final... E veñan ao Grove, ou veñan a Sanxenxo, ou veñan a Santiago, ou veñan a Ribadumia, ou... Que duda cabe, cada un ofrece as súas cousas, pero somos unha comarca maravillosa e, bueno, nos apoiamos mutuamente. A verdad que o que falábamos, moi contentos e este ano en Fitur de ter a sorte de poder estar ali, de presentar a Festa da Centola. E esperando que sexa en outono ou novembro, que sexa unha gran festa, non? Sí, esperamos, a ver, vamos graniño a graniño, porque é verdad que temos que decir que a Festa do Marisco leva moitos máis anos e un produto, a Centola, que non pode estar polas vedas. E, bueno, pois creouse esta mini festa, que é verdad que non podemos facer a mesma inversión. Unha asociación é pequeniña, ainda que teñamos o apoio das administracións para levála a cabo e tirar para adiante. A Festa do Marisco leva moitos anos e, bueno, hai moita variedade, entonces, pois xa está moi, digamos,
é moi conocida. A centola, pois tamén é moi conocida e se degusta, pero claro, vamos graniño a graniño, pouquiño a pouquiño, conseguindo cada vez un pouquiño máis para que a xente veña ali. Bueno, señora Gómez, temos que ser un pouquiño máis breves, porque senón isto vai ser... Empezamos con campañas deste ano. Empezábamos con Fitur, e logo pois ven o día de San Valentín, ven o día do Pai, vai vir o día da Nai. Que campañas, cales van a... Donde se vai a centrar en Groves nas campañas deste ano 25? Sí, a ver, aínda que nos traballamos por e para todos... Bueno, e acaban de rematar as gastronómicas do Mexillón, claro, que tamén quero que me faga balance, que tal foi, non? Era o que quería decir, aínda que nos traballamos por e para todos, pois claro, temos que diferenciar porque aínda que é verdad que a simbiose é importante, pois nada, traballamos por un lado facendo campañas de comercio, como falábamos, pois incentivando nas fechas específicas, pois digamos, Día da Nai, Día do Pai, que é o que pretendemos seguir facendo e o que estamos facendo. Ahora, pois estamos preparando o Día da Nai, acabamos de facer o Día do Pai. Despois, pois facemos unha acción en comercio tamén antes do verán, chamase Come, Merca, Ama, o Grove, sabes, identificando unha película que puxemos ese nombre así para que houbera así esa gracia, e un pouco o significado da simbiose, non? Turismo, hostelería, comercio, o Grove en sí, hai que amalo e hai que disfrutalo. E aí, pois, xusto antes en xuño, e logo xa no verán, bueno, pois temos a suerte de que traballan e xa pasamos a setembro xa preparando a volta ao cole, as accións da Festa do Marisco, tanto de comercio como de gastronomía, e logo xa a campaña de Nadal. Eso normalmente é o que solemos facer, algunha feira de oportunidades, algunha actuación e actividade nas rúas para animalas, porque é verdad que o que falamos, as simbioses de comercio con turismo é fundamental, hai que animar as rúas como sea, e pois, tamén é parte da nosa misión. E por outro lado, campañas de turismo, que van sobre todo enfocadas na nosa gastronomía, porque é verdad que temos que presumir dela, e entonces elegimos diferentes produtos. Comezamos con algo diferente que non temos habitual ali no Grove en febreiro, cunhas pequenas xornadas de caza para ter algún plato con este tipo de produto. Seguimos coas xornadas do Mexilón, aproveitando que estaba nunha época fantástica e moi boa. Foron xa máis días, foron 10 días, e participaron máis establecementos, e, bueno, intentaremos continuar despois de Semana Santa con algunha acción deste tipo, hasta despois xa na Festa do Marisco, que xa nos centramos un poquinho máis no que vimos facendo nos últimos anos, que son produtos menos conocidos no mar, que promocionamos coa cociña do mar na Festa do Marisco, e despois coa Festa da Centola. E no medio, bueno, pois todo que é o traballo continuo, reunións, cursos de formación... Me gustaría que falara dos cursos de formación, porque coas administracións xa dixo que buscaban, lóxicamente, apoios, convenios, etc., vale? Buscar o beneficio para todos e tal, e en formación, que ofrecen, que servicios dan para os empregados, para os asociados, etc. Sí. O que falamos, o estar en moitas entidades supramunicipales, pois podemos conseguir moitísima formación para o empresariado e para os seus empleados. Formación gratuita, que eso é difícil. As administracións e as entidades ofrecen, ademais, formación específica. Nos a través da Diputación, a través da Xunta, a través de outras entidades, pois eso, como de carácter autonómico, a propia CEP, a Confederación de Empresarios, o GALP. Hai moitísimas opciones que nos pasan a nós, evidentemente, porque somos os asociados, e nos trasladamos aos nosos socios. Hai moitísimo de digitalización hoxe en día, hai que adaptarse, hai que estar coas novas tecnoloxías, porque non nos queda outra. E entonces nos trasladamos toda esa información, porque cada un, dependendo do seu horario, pode facer unha cousa ou outra. E logo, aparte, nos tamén formamos tanto a comerciantes como a hosteleiros e empresarios en xeral que o precisen no curso de manipulador de alimentos, porque temos homologada a nosa pequena aula para este tipo de... para darlle servicios aos empresarios. E máis, vamos a facer máis cousas, porque a través da CEP podemos facer algún tipo de curso de prevención de riscos, algo que é necesario e obligatorio
para todos os empresarios. E a maiores, pois estamos este ano facendo algo de formación para comerciantes e hosteleiros que queiran, socios, por suposto, gratuita, eso xa vai correr por parte da propia asociación, e sobre todo eso, con redes sociales, porque fixemos unha enquisa e sobre todo pois os pequenos empresarios pois queren mellorar un pouco no manexo das redes. Sabemos que temos que estar, sabemos que a digitalización é fundamental e un medio de publicidade que está nas nosas mans. Entón, queremos facer unha formación sencilla para que eles melloren na súa venta. E, bueno, pois un pouquiño eso que temos previsto facer ao largo deste ano e, como sempre, pois intentar mellorar e conseguir cousas para os nosos socios e para a nosa vila. Claro, porque eso é para todos e para o resto da comunidade, da Mancomunidade dos Salnes e o resto de Galicia. Claro. Pasado mañán, hoxe é martes, o xoves teñen Asamblea Xeral. Que van a tratar nesta Asamblea? Bueno, a ver, temos a Asamblea Xeral Ordinaria e este ano pois o que toca é sobre todo dar conta da memoria de actividades de todo o que facemos, pois isto hoxe, aínda que é difícil, é un pequeno resumo, é o que temos que tamén trasladar ali, pois con un poquinho algunhas fotos para que vexan pois os éxitos que conseguimos, polo menos de público e de publicidade, e logo as contas, dar contas de como está a asociación, que temos que decir outra vez que pois estamos ben, digamos, ben xestionados. Exacto, ahora mismo, a ver, a asociación pasou momentos malos, como todas, non? Levamos 40, eu menos, bastante menos, pero levan 40 anos traballando, entonces esas cousas notanse, e agora, pois, temos a sorte de estar ben, está saneada, o que se consigue utilízase para a promoción e para traballar e axudarnos todos, e, bueno, pois sigo eu traballando aí, quero dicir que temos personal, hai, bueno, pues, unha serie de gastos fijos que hai que pagar, pero pues, tamén traballamos sempre para conseguir financiación e poder seguir traballando. Entonces, pois eso é un poquinho o que vamos a explicar e, como sempre, animar a que nos axuden, porque sempre nas asambleas o que facemos é a directiva está aberta, algunha xente, pois, quere ir deixando, non é que nos queren abandonar, nos queren seguir axudando, pero é verdad que ten que vir Sabia Nova, xa van empezando a meterse, digamos, outros empresarios que non estaban antes e sempre buscamos algún apoio. Os fillos, as novas xeracións. Claro, a xente nova, a xente que ven con forza tamén. Eso é importantísimo nas empresas e nos comercios. Que se incorpore xente nova, que haxa continuidade, porque senón cantos hoteles están dicindo ahora que se venden porque ou se traspasan. Relevo generacional. Claro. Que ahora tamén hai axudas incluso para eso. Claro, pero que é un problema para Galicia. Sí, que nos pasa non eso. solo, o problema non o ten solo o emprendedor ou o empresario que ten que pechar ou que quere pechar ou porque que non pode continuar, é un problema para todos. Porque hai un servicio que non, hai un servicio, sea un hotel, sea calquer outro negocio, non? Sí, e entonces eso é importantísimo. E, bueno, que tamén é un momento para que vos xuntedes todos e que vayan e que pregunten, non? Ou que propoñan. Claro, sí, que esa é un pouco a idea, a verdad que a veces, pois eso, como tes que explicar as contas e tal, pois temos que resumir, porque senón é imposible o que falamos, non? Empezamos a falar e non acabamos. Bueno, e o asociacionismo no Grove, hai unha rama que empeza ou que se vai a presentar ou que se presenta creo que esta mañán, que é a Prometur, que sería unha nova asociación dedicada ou con obxectivo solo para promocionar o turismo. Vostedes levan turismo. Isto son... que pode dicir desta nova asociación? Sempre o bo que eu entendo é que todos xuntos máis fortes, non? Sí, bueno, eso eu non podo dicir moito máis que esa era a idea fai uns anos, pois concretamente a partir do 2013, no Grove había 3 asociacións, había máis, pero digo que en relación co empresariado e co turismo estaba o Centro de Iniciativas Turísticas, CIT, a Asociación de Hostelería e en Groves a Asociación de Empresarios, que leva moitos anos e que ten un centro comercial aberto, non? Pois eu non estaba daquela, pero cando empecé a finais de 2016 acababan de acordar
a unión das tres entidades, pero por consello das administracións, por os propios, digamos, socios, porque ao final había algúns que estaban en tres, pagando con cuotas, e despois, porque é moi difícil, eu quero incidir moito, é unha entidade sin ánimo de lucro, en Groves as asociacións en xeral, pois non traballan para ganar cartos, traballan para conseguir cartos e invertilos para mellorar. A directiva ten que estar utilizando o seu tempo, sin ganar, claro, evidentemente. Entonces é moi complicado, é moi difícil porque non hai tempo e nadie quere ter responsabilidades, temos que traballar e din, bueno, pago a cuota, pero non podo ir ás reunións, non podo axudar, e iso é o difícil. E entonces o que pretenderon nesa época foi xuntos somos máis fortes. E todos decían, así podedes conseguir máis cousas. Claro. E entonces decidiron integrarse en Groves porque o ter o centro comercial aberto, pois tiñan un xerente desde sempre, non era eu nese momento, pero eran outros compañeiros. E entonces, para tramitar as cousas, ter unha persona que traballe é moito máis fácil. Entonces decían, nosotras non tiñan, e mira, xuntámonos todos aí, e as directivas tamén se incorporan e van cada un axudando o xerente ou a xerente a facer o seu traballo. E iso foi o que me comentaron que se acordou naquelas asambleas. E a partir de aí, bueno, pois foronse introducindo moi pouquiño a pouco, é verdad que a xente cando deixa de estar nun sitio e deixa de pagar, despois ter que pagar en outro, a veces costa. Pero sí, pouquiño a pouco foron meténdose, algúns socios máis, claro, nos tiñamos de todo, pero como había unha asociación de hostelería e de un CIT, era difícil ter toda a hostelería con nos. Entonces empezaron a meterse e bueno, como sempre, hai xente que está de acordo, outra xente que non, e bueno, sí, é verdad que agora hai unha asociación para a promoción do turismo meco, e bueno, creo que a presentación mañán. Bueno, a ver que nos contan. É verdad que tamén temos que decir que algúns, bastantes socios nosos tamén se están metendo, non deixan de ser socios de Groves. Temos información por eles que nos din é diferente, van a centrarse máis en facer eventos, vos tenes máis representatividade, vos estades na negociación dos convenios, vos estades representándonos nas administracións, nas entidades. Sí, pero bueno, é verdad que aínda que en un principio me están contando que unha cuota simbólica, o que se pretendía non se conseguiu, non? Porque si pretendíamos estar todos unidos e agora se crean entidades diferenciales, pois volvémonos a separar e vamos a ter que negociar por separado, conseguir subvencións e axudas, cada unha as súas, e o que hai é o que hai. Entonces, bueno, pois a ver que sale de aí, oxalá pois vaya todo que sea positivo para a vila, vaya a ser aplaudido pola asociación. Pero bueno, estamos así expectantes para que nos conten un pouco, pois, realmente cal é a función. Queda claro, señora Gómez, chegamos ao final deste camiño, desta campaña, pero tengo o último minuto para decir o que vostede queira como resume ou de algo que eu non lle preguntín e a vostede lle gustaría contarlo aos socios e aos veciños de Grove ou das comarcas ou das rías de Barbanza, Murosnoia, Arousa e Pontevedra. Bueno, simplemente decir que a Asociación de Empresarios do Grove vai a seguir traballando como ata agora, vai a seguir facendo todo o que este nas súas mans para axudar, promocionar, dinamizar, en resumen, pois, para conseguir que a nosa vila siga estando pois onde está, e se podemos conseguir algo máis e mellorar, pois seguiremos traballando, e que pois, como sempre necesitamos axuda e todos os apoios son vos, e quen queira vir e axudar e botar unha man, benvido será, pero bueno, nos vamos a seguir na nosa liña e intentando seguir traballando, porque traballar é o que se necesita para conseguir algo.
Pois que consigan todos esos éxitos e máis durante este ano e logo imos falando. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitos éxitos e moi boa noite. Moitísimas gracias, igualmente. Nos vamos a publicidade, amandos dos patrocinadores. Volvemos en un instantiño e recibimos a Ángel Rodríguez, portavoz do PP no Concello de Padrón, e analizamos a política municipal dende o punto de vista, lóxicamente, do Partido Popular neste Concello. Non o perdan, dentro do instantillo estamos. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo, estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Ángel Rodríguez, portavoz do Partido Popular no Concello de Padrón e presidente da xestora. Benvido, moi boa noite, como estamos? Boa noite. Entre outras cousas, bueno, pois ele é diputado autonómico no Parlamento de Galicia e de unha profesión que empeza a poñerse de actividade ou empeza a coller forza ahora, porque a profesión é de bombeiro, bombeiro forestal e brigada, xefe de brigada, funcionario, lóxicamente, da Xunta de Galicia. Hoxe non imos a falar de incendios nin de o Parlamento, porque supoño que non é o tema. Nos lle convocamos porque, bueno, a semana pasada, o xoves pasado, no pleno do Concello, pois vostedes se sentiron a contragusto e abandonaron o pleno. Non sei que quere contar. Que pasou nese pleno, señor Rodríguez? Bueno, ante todo, agradecerlle a invitación a este programa para poder dar voz a, neste caso, ao Grupo Municipal Popular. Despois, pois, de unha renovación do partido que falaremos ao largo da entrevista. Claro. Pois nada, pois en este pleno, hubo dúas mocións ordinarias debatidas previamente en comisión informativa, e despois unha terceira de urxencia que presentou o Bloque Nacionalista. No momento que se pasou o seguinte punto, que é o punto de rogos e preguntas no orden do día do pleno, cando nos dou a palabra o señor alcalde, pois aí eu empeceille a recriminar, se se pode dicir así, que estábamos moi en desacordo ca política que estaban levando a nivel de información, xa que levábamos presentando distintos escritos solicitando información e non se nos estaban
trasladando eses resultados, esa información que nos estábamos requerindo, como podía ser unha información do 5 de marzo sobre a Avenida da Constitución, que el mesmo había bautizado desa maneira, de maneira unilateral, e sin contar cos restos da formación que compoñen a Corporación Municipal. Considerábamos que teríamos dereito a ter esa información, o custe desa obra que se fixo ali, coa colocación dunhas columnas, que hubo que movelas porque se habían posto mal, dun poste cunha bandeira de España e tamén en pedra parte do preámbulo da Constitución, o cal generou en Padrón un problema porque hubo un acto vandálico que dende aquí condenamos totalmente, pero creou un malestar a nivel dos veciños e veciñas de Padrón porque hubo un gasto, consideramos todos innecesario, e o cal nos queríamos ter información para poder levar ese pleno e seguir facéndolle preguntas. Como ese escrito non foi contestado, hubo máis escritos na mesma situación. O 14 de febreiro habíamos presentado outro con respecto ao número de licencias que se sacaban de comunicación previa ou de obra maior, dende o ano 22 ao ano 24, tanto do casco urbán como do rural. Días anteriores, na Voz de Galicia, habían sacado ese dato. Non era algo que lle iba a costar en buscar esa documentación, porque, xa lle digo, 2 días antes a Voz de Galicia había publicado, pero só os do casco histórico de Padrón. Pois nos queríamos unha relación para poder facer unha comparativa dende o ano 22 ata o ano 2024. Resuma porque nos queda moita historia. Entón, quero dicir, vostedes sí que lle solicitaron, pero incluso desde o ano pasado. Quero dicir que non só de febreiro a marzo 2 meses, sino que hai 5 ou 6 meses que lleven solicitando información e esa non lle facilitada. E aparte deso, por que os 6 concelleiros do Partido Popular, recordemos, Padrón, con 8.350 habitantes, o Partido Socialista ten 6 concelleiros, gobernado e alcalde, o señor Rei Arca, Partido Popular 6 concelleiros, e quen desempate o Bloque Nacionalista Galego con un concelleiro, con Beatriz Rei ao frente, que é a que desempata e apoia, lóxicamente, o goberno. Correcto, é así. Vale, e entón, por que ustedes se sinten mal e teñen que abandonar? Porque considerábamos que ao largo destes meses, como vostede ben dixo, que fomos pedindo información, non só estes son 2 exemplos, temos pedido tamén a información sobre a guardería, tan importante para Padrón e que tamén generou bastante problema. O custe que había suposto levala para Carcacía, tamén se nos denegou. Sí que se nos aportou o informe técnico, pero durante estes meses estábamos observando que, sobre todo, en petición de información que pode resultar importante para desenrolar a acción da oposición, como poden ser incluso as facturas ou o desglose do listado de gastos das distintas festas, nunca nos responderon con a contabilidade deses gastos, non, nos derivan as xuntas de goberno, que vayamos ás xuntas de goberno, e me darnos na súa etapa o anterior goberno, clicaba e sacábache unha contabilidade de gastos e de ingresos que tiñan as distintas festas. Pois en este caso, por parte do goberno socialista de Padrón, en vez de darnos esa información, o que nos remiten vayan ustedes ás juntas de goberno donde vean as facturas que se aproban e que pertenezcan, por exemplo, á festa de Pascua do ano pasado, á feira medieval, ás distintas peticións que nos fixemos. Consideramos que iso supón unha zancadilla a falta de transparencia, e así o manifestamos repetidamente, porque nas xuntas de goberno aparecen centos de facturas, habría que ir collendo, e as que foran, que puxeran, por exemplo, festas de Pascua, sí que poderíamos collelas, pero outras non. E vostedes acusan falta de transparencia e falta de transparencia e falta de información. E entonces, pero aí hai algo máis para que vostedes collan os 6 concelleiros ao largo de miña exposición, un pequeno enfrentamento dialéctico co alcalde, porque me dá a palabra, e un momento que empezo a dicirlle que estamos en desacordo ca súa política, el me retira a palabra, eu dixen que estaba en posesión desa palabra, que el é o que ten potestá para quitala ou otorgala. Eu seguín
comentándolle, explicándolle que peticións tiñamos feito e que non nos habían respondido, chamoume a orden. En ese momento, pois, un espectador, unha persona do público, exconcelleiro do Concello de Padrón, pois empezou a improperiar algún tipo de, pois, se pode decir, insultos, a chamarnos cobardes, a chamarnos mentireiros, e o alcalde, pois, eu cando vin que se refería ao noso grupo municipal, expreseime ao alcalde dicíndolle que eso non o podía permitir. O alcalde en ese momento dixo que o público non podía falar, pero eu continuei ca miña exposición e a raíz de continuar me chamou a orden, primeiro aviso, segundo aviso, o outro exconcelleiro do público seguía a facer ese alboroto, eu quedaba sorprendido porque me estaba chamando a miña atención. Pero o do público non? O do público non. Hasta que cando me dixo a segunda chamada e a terceira vounos pulsar, e xa dice, mire, Estaba preparado? Vostede considera que estaba preparado? Non o sei. Chocoume bastante porque eu, en ese aspecto, esa persona que me estou referindo, ese exconcelleiro, ven a máis plenos e non interrupción. Chocounos que no momento que nós estábamos facendo un pouquiño de presión, non é presión, sino simplemente exixindo o que nós consideramos que é bo para calquer desarrollo de calquer corporación municipal, que empezara a insultarnos, e de feito, cando xa lle dixen ao alcalde que non nos iba a expulsar el, que nos íbamos nós, el exconcelleiro seguía insultando constantemente, dicíndose a nós como cobarde, como mentireiro, e eu pareime cando me retiraba e dixen, alcalde, isto vostede non o pode consentir. El non dixo nada, e nós sí que nos traslada a día de hoxe, pois, a veciñanza, cando se entera deste suceso, conocendo como me conocen a mí, que eu son de Padrón de toda a vida, nacín, criei-me, estudiei ali, e conocendo como son eu, pois extrañoulles moitísimo que nos fóramos, porque non é a maneira de facer política, senón é co debate como se gana, pero sí que nos vimos, en este caso, pois... A asistencia do público pero en silencio. Non intervindo o público. Pero é que xusto uns momentos antes habíamos debatido unha moción para retirar os símbolos franquistas, que se aprobou por unanimidade. Parte do público, 3 ou 4 persoas, aplaudiron, a nadie lle pareceu mal que aplaudiran. Nos respetamos, o alcalde mirou, pero, quer dicir, correcto. Pero cando se vai para... Non sei se era intencionado ou non, a súa pregunta está moi ben tirada, vamos a decir, non o sei. Sabemos que sí que hai algún tipo de afinidade. Estrategia. Hai algún tipo de afinidade, e iso en Padrón se sabe, ainda que o diga aquí, pero en Padrón se sabe que entre ese exconcelleiro e o alcalde hai bastante afinidade e posiblemente estrategia. Bueno, por unha cuestión de tempo temos que avanzar. Pídolle máis brevedade toda a posible porque hai moitas cousas. Bueno, o Partido Popular e o señor Fernández Angueira foi alcalde hasta as eleccións do 23, hasta fai 2 aniños, vale? Temos que facer balance de xestión destes 2 anos de legislatura do bipartito entre o PSOE e o BNG, pero me gustaría que antes nos falara do Partido Popular. Como está a familia do Partido Popular cando en este momento, señor Rodríguez? Bueno, pues me encanta esa palabra, familia, porque sí consideramos a familia do Partido Popular. De feito, cando nos reunimos, bueno, calquer tipo de circunstancia particular afectanos a todos. Moi ben, pois, máis ou menos a mediados do ano pasado, do 24, 3 compañeiros, entre eles o ex-alcalde, decidiron dar un paso ao lado. De feito, aproveito esta plataforma para agradecer a xenerosidade de dar un paso ao lado, que poderan entrar persoas novas con máis ganas para seguir traballando e poder desenrolar ben, que se estaba facendo unha posición constructiva, pero con maior ahínco. Entra Paco, que era un compañeiro que xa estuera en política anos atrás, Jessica, unha rapaza de Herbón, que era nova, nunca estuera en política, e entre eu.
E tamén, despois do verán, outro compañeiro, en este caso por motivos laborais, que comezou cun proxecto laboral, nos comentaba que non tiña moito tempo e decidiu dar tamén un paso ao lado e entrou outro compañeiro máis, Sergio, que tamén nunca había estado en política. E a raíz daí, pois xa a locomotora do Partido Popular, a familia do Partido Popular, pois xa asentamos esa renovación, e o cal tamén foi por outro lado esa parte, vamos a decir, de ámbito de política local, pero tamén a nivel interno hubo unha comisión na cal se creou esta xunta xestora, presidida en este caso por min, con 21 compañeiros máis que tamén integran esa xunta xestora. E considero que, ben, empezamos a traballar ca visita ás xuntanzas, vamos a decir así, ás parroquias e distintos lugares. Estuvemos en Carcacía, estuvemos en Iria, ora para a semana vamos a Arbón, que son moi enriquecedoras, porque, de feito, o noso lema no cartel que poñemos é achégate a falar con nós. Consideramos que estamos nese proceso de escoitar a veciñanza, tanto as peticións, as queixas, os enfados que teñan tamén co propio Partido Popular, e nos poder recollelas. Algúnas delas sí que as temos elevado a pleno, dependendo do tipo de petición que era, como rogo, e outras pois xa estamos collendo como fondo de armario para o día de mañán poder levar a... Bueno, está funcionando a xestora, vostede está presidindo, hai equipos novos, e, lóxicamente, porque o señor Angueira estuvo dúas legislaturas, dúas ou tres legislaturas ao frente. Hai data de congreso? No, de momento estamos creando familia, como ben dixo, fillos, netos... Bueno, entonces deixamos o partido está ben, está empezando a funcionar, xa leva casi un aniño aí funcionando o novo equipo, bueno, máis ou menos. Entonces, agora entramos na política municipal. Este concello, ou esta legislatura, estamos a punto de cumprir os 2 aniños, o 50%, estamos aí no 40 e pico. Que balance fai desta legislatura de o bipartito? Bueno, poderíamos dicir bipartito, non é un bipartito típico, porque hai que reconocer que tamén que o Bloque Nacionalista tamén dá caña, quero dicir, non lle di amén a todo. Pero sí que nos choca moitísimo... Pero apoia en todo? Sí, prácticamente, non en todo. Bueno, non en todo. Usted di. Sí, sí que votamos en falta cando está gobernando un partido minoría, en este caso, como inda que teño o apoio do Bloque, esa falta de querer falar co resto. Iso que quedei moi sorprendido no meu bagaxe en política, como se non tes o apoio de todos, pois por lo menos intenta, falo do POS, acabamos de aprobar o POS, fai 2 meses. Ben, Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña, sí. Como aprobámoslo sin ningún tipo de problema, ninguna das obras que levaban aí era unha proposta do Partido Popular, ninguna, pero consideramos que era algo bo para o Concello. Eu en todo este tipo de... Pero fixeron propostas? Fixemos propostas, de feito, ninguna delas. E aprobaron o 100%? Aprobamos ao 100%. En ese aspecto, xa teño dito máis de unha vez ao alcalde que nos terá o carón del, sempre que veña inversión para Padrón, faltaría, pero tamén votamos, e eu sempre que temos en ese debate, sempre voto en falta, oye, pois... Alguna, non? Xa non pido todas, pero eso, unha ou dúas, que al final pois, é un beneficio para todos os veciños. Continuaremos en esta línea, que pasa? Pois sí que votamos en falta lanzar o guante que nos lanzamos constantemente, sempre que temos un pleno e hai algo que vai a debate que pode beneficiar os veciños, votamos a favor, pero tamén necesitamos por parte del que aporten algún tipo de, aportar, pois nos presentamos a finales de ano 9 propostas de obras para o proxecto, que xa tiñan proxecto aprobado, simplemente era actualizalo da anterior etapa, e quer dicir que o custo iba a ser menor. Que actualizaran, e simplemente, pois, aceptando algunha das que nos lle propuxemos, pois, votaríamos a favor, facendo igual, sin contar con nós. E as obras da Xunta? Cales destacaría? Cal é a negociación ou cal é a, digamos que a xestión municipal, a xestión política municipal deste goberno, por exemplo, coa Xunta, que é a entidade superior tamén? Pois mire, fai cuestión de un mes, pasaron 2 conselleiros por Padrón, pasou a conselleira de Medio Ambiente, porque estuvemos vendo a obra da EDAP, a estación de tratamento de agua potable no río Ulla,
con unha inversión de cerca de 9 millóns de euros, que vai dar servicio pois, casi a 100.000 personas, na cal pois, hai un ingreso para o Concello, que é o IBI. Bueno, o ICIO, moi ben. Fora deso, pois, días despois estuvo Diego Calvo, que estuvo presentando pois, as melloras no pabellón do Souto. Esas obras, tamén é importante que o sepa a veciñanza, esas obras, en seu día, foron 130.000 euros, que hasta nos chocou no titular. O Concello de Padrón invirte 130.000 euros, vale. Cando vas a mirar o expediente, resulta que o que invirte o Concello foron 12.000 euros, porque o restante, os 112.000 ou 115.000 aproximadamente, é a inversión da Xunta de Galicia. E é máis, un deses proxectos, que era a mellora da pista, era dunha subvención requerida ou solicitada polo anterior goberno, de marzo do ano 23. Nos dá igual, pero tamén é importante que a veciñanza sepa de onde ven, porque isto sí que está facendo moito, neste caso, o alcalde, que é vender, que non é a palabra vender, senón o verbo, obras, trámites feitos polo anterior goberno que agora se están executando e os vende como tal. Pero bueno... Eso que tamén pasa na Gardería Municipal de Carcacía, que citaba vostede antes, que piden información. Sí. Que pasa aí? Pero de xeito moi breve, resuma. É que a guardería, voulle explicar que teríamos para un programa. Non, dígolle. Non. Sí, pero bueno, voulle explicar, vou intentar ser moi corto. Vale. Vamos a ver, eles entran en, como usted ben dixo, entran en xuño, vale, eleccións en maio, entran en xuño, en agosto, 23, sí, do ano 23, van á guardería, informe técnico, xa antes de que salga ese informe técnico, valoran o arranxo da guardería en 1 millón de euros. Moi ben, vale, nada. E aí hai unha serie de titulares por parte deles, dicindo que a guardería estaba en moi mal estado, que habían presentado fotos que eran esperpénticas, e a súa vez a propia concesionaria da guardería tuvo que salir ao paso, porque claro, os pais dos nenos de ese ano e dos anos anteriores, onde tiñamos os meniños? Pois en ese aspecto, o que fixo a concesionaria foi mandar a todos os pais un escrito e imágenes perfectas da propia guardería, na cal sí que había un cubículo que entraba agua, que estaba pechado e que se arranxaría. E en ese caso, pois, hubo bastante problemática en Padrón. Dai, tempo despois, vemos outro anuncio en prensa que habían baixado xa de 1 millón a 700.000 euros. Bueno, nos chocou porque dixemos, bueno, mellor que o informe técnico aporta máis datos e reduce. Pero cal é a nosa sorpresa cando se nos entrega a copia dese proxecto e ese proxecto valora o arranxo da guardería en menos de medio millón. Nos chocou, pasamos de 1 millón a medio millón, dese medio millón prácticamente a Xunta vai a financiar o 80% agora para o arranxo desa guardería, e consideramos pois que en ese caso pois non se di toda a verdade que se vai dicir, e así o demostramos tamén un pleno, porque acusaban o anterior goberno de non haber feito inversión. Non hubo inversión, por eso está tan mal a guardería e hai que gastar 1 millón de euros. Cando nos reunimos con distintos pais e nais durante varios días, fixe unha redacción de casi 25 folios, falando con pais e nais desta etapa e da anterior da guardería, nos foron comentando un pouquiño pois todas as inquedanzas e preocupacións. E aí fomos demostrando e desglosando nos pleno, facéndolle preguntas, hasta que demostramos que o anterior goberno iba facendo inversións pequenas, pero iba facendo, pois, se había unha deficiencia, se susanaba, porque a propia inspección da Xunta de Galicia xa comunicaba. Había un acta, levantaba acta, comunicaba ao Concello, ou se arranxa isto ou non se dá o visto bo para que se empece a actividade. E o Concello susanaba esa deficiencia. Que pasa? Daquela tiñan que xustificar algún tipo de decir que a trasladamos a Carcacía, que Carcacía está a 6 km máis ou menos de Padrón, cunha carretera bastante peligrosa, e o cal se traslada aos nenos desde Padrón, desde o casco a Carcacía, en unha furgoneta que acaba de comprar agora o Concello, con un funcionario e unha monitora que é a que leva. E iso por que entende vostede? Que explicación dá o Concello? É algo que nos chocou desde o principio, porque non lle buscamos lógica. Tú podes estar ou non de acordo co sistema de guardería que hai, porque incluso se chegou a dicir que eles querían pasar a Galiña Azul, bueno, moi ben, é unha decisión deles,
pero non lle buscamos unha lógica no sentido de que se a queres pechar, incluso algún pai nos chegou a decir que querían pechar e que lle habían dado alternativas para que foran o a Valga, o a Rois, para que o servicio diminuíra e o día de mañán pois non houbera ese servicio. Para nós xa sería brutal, porque queremos asentar población en Padrón e dos eixes principales son os nenos e a xente maior, a xente de terceira edad. Por iso que nos chocou, seguimos indagando, seguimos facendo preguntas en pleno. Pero non lle facilitan información, non? De feito, ainda estamos esperando, que era unha das preguntas que levamos desde fai tempo, era cal foi o custe que tuveron que facer na escola unitaria, que era unha antigua escola unitaria en Carcacía, para adaptar a facer o servicio de guardería, cal foi o custe? Porque o mellor o custe nos sorprende e se hubiera invertido na propia guardería non houbera que facelo dúas veces. En fin, como están as parroquias? Que vostedes empezaron por aí, como está a xestión das parroquias? Limpeza de cunetas, servicios públicos, como están? Pabellóns, os centros sociais. Cal é a política deste goberno nestes 2 anos? Nós consideramos que se están centrando bastante no casco. Eu entendo, penso por qué, creo que é porque conta e sabe que vive máis xente no casco que no rural. É unha suposición, nunca mo dixo el. Nós abogamos moito polo rural, de feito, xa sempre quixemos empezar as nosas xuntanzas no rural e as continuaremos. Nos trasladan, pois, o típico, está moi ben que se gaste en luces, pero a fochanga a seguimos tendo. É importante tamén que a veciñanza sepa que o remanente de tesorería que deixou o anterior goberno era de 4.369.000,55. Eso é moitísimo gasto. Estou lendo para que non me quero confundir. Correcto. E como está a situación económica e os orzamentos para este ano? Pois, como lle dicía, non o sabemos. Eu me acordo cando entramos o grupo en Agá por novembro, incluso o alcalde manifestou públicamente en outro medio que el non iba a parar a xestión diaria do Concello de Padrón por culpa de que o Partido Popular estivera en renovación. E el levaría os orzamentos, estuvera o PP ou non, porque había un trámite aí de que non faltaba un concelleiro e se supoñía en Padrón que a mellor levaba os orzamentos nesa transición. O sea, 2 de abril e os orzamentos siguen sen presentarse. É dicir, estamos con uns orzamentos prorrogados, pero daquela botou culpa ou dicía que non os levaba e seguimos a fecha de hoxe sin ter orzamentos ni presentados nin aprobados. E o resto de... Falaba vostede de Fochancas, aí hai varios veciños nas zonas de aparcamento. Me gustaría que fixera nas zonas de aparcamento, Mercadillo, Plaza de Abastos, Paseo de Espolón, como está toda esa zona, e principalmente esos chamados, parking leiras ou leira parkings. Pois mire, estes días, de feito, están pechados algún deles porque os están preparando para a festa da Pascua, que invito a todos os ointes e os que nos están vindo a que se acerquen á Pascua. A festa, unha das festas máis importantes depois do Santiaguiño tamén, vamos a poñer ao mesmo lado das festas de Padrón. E estes días, eso, me transmitían, e hoxe dando un paseo con varios veciños por Padrón, pues vimos que algún das leira parking estaban pechadas e nós supoñemos que empezarán pues, a arranxalos para telos. Choca un pouco porque en Pascua é cando eses leira parking é cando cobran, non cando están abertas ao público. Fora dos días potentes, vamos a decir que depois entre semana teñen aberto. Bueno, Padrón ten unha ventaxa, por decir así, está rodeada tanto ao norte, ao sur, este e oeste por parkings, quer decir, por plazas de aparcamento moi importantes hoxe en día, porque é unha maneira de que tú facilitas a que a xente veña a comprar, a mercar a teu concello, non só pois ás tiendas e a hostelería, sino tamén a facer gestións, non? E para nós, tanto no norte, no sur, como este no oeste, ter esas zonas de aparcamento son moi importantes. E xa lle digo que están arrensando. Bueno, e está, a Pascua, que estamos a de días de que veña a Pascua, de Padrón, que é a máis importante que hai na comarca, ou non sei se en Galicia. En Galicia, que deixe con isto. Cal é a política de axuda ao pequeno comercio de Padrón, ao Mercadillo, ao Mercado, á Plaza de Abastos? Todo isto se está atendendo ben?
Estamos acabando. Moi ben, pois nada, un proxecto que funcionou moi ben, que foi o bono comercio a nivel da Xunta de Galicia. En Padrón tamén resultou, dicir, hubo 25 comercios que se adheriron a isto e trocaron, vamos a dicir, ese bono por un valor de casi 56.000 euros. O que mobilizou, ou vamos a dicir que ao final genera pois un montante de 315.000 euros. Importante, pois hai que ir en esa línea. Se hai algo que funcione, nós podémoslo coller, podémoslo rescatar. Claro, para esa política da Xunta, pero a política do Concello? En política do Concello, en ese aspecto, de momento, ninguna. Por iso, eu trasladáballe ese guante para dicirlle a eles, oye, se isto está funcionando, porque non podemos incluir ou engadir nos orzamentos algún tipo de línea en este sentido? Nós estamos abertos a que nos chame o alcalde para poder incluso negociar os orzamentos, como non? Porque consideramos que se todos sumamos, quen se vai a beneficiar é o veciño e veciña de Padrón. E en ese sentido, sempre tú as portas abertas. Eu sempre, en casi todos os plenos, le lanzo un guante ao alcalde para que conte con nós, para o que sea, para aportar. Non lle digo xa que sea o noso, pero para aportar ideas. Lle interesan, as pode recoller e despois podelas vender, que non me gusta ese verbo, pero as pode vender como tal. Pero eu considero que é importante, debía escoitar, sin ter maioría, debía escoitar ao resto das formacións políticas. Señor Rodríguez, hoxe acabas este viaxe por unha cuestión de tempo e asignado para este tipo de entrevistas, pero ten vostede un minuto para dicir o que vostede queira, de algo que non lle preguntín, remarcar algo do que dixo, do que queira. Un minutiño. Moitas gracias, Antonio. Nada, importante que a veciñanza de Padrón sepa que o Grupo Municipal do Partido Popular está ao carón deles. Continuaremos visitando todo o rural e tamén estaremos no casco. Teñen as nosas mans, o noso traballo, o noso sacrificio para poder traballar, sean ou non sean do Partido Popular. Nós non queremos que nadie se etiquete. Nós o único que queremos para o noso povo é o mellor. Considero que cando tú levas toda a vida vivindo en teu pueblo, vas vendo que vai cambiando, se vai transformando, adaptando a situación de hoxe en día. Eu me encanta ver as calles cheas de xente cando salgo a pasear, cando hai festas ou sin ser festas. Pois iso que nos queremos, que todos os veciños de Padrón sepan que o Partido Popular de Padrón está ao carón deles para o que necesiten, sexa a nivel político ou non sexa a nivel político. Para a xestión, calquer tipo de xestión, estamos aquí para axudar. Pois, señor Rodríguez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitos éxitos. Moitas gracias. E hasta unha vindeira ocasión, lle decimos moi boa noite. Igualmente. E moitas gracias. Isto foi todo o que nos deu de sí de o repaso pola política municipal de Padrón co seu portavoz do Partido Popular, Ángel Rodríguez. Estuvemos tamén coa xerente de Engrobes, María Gómez, e con Luís Núñez, presidente do Colexio Galego do Consello Galego de Colexios Veterinarios, sobre esta lei do benestar animal que tanto nos aportou e tantas, digamos que as información do día a día nos aportou. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, a semana que ven volvemos con máis e mellor se é posible. Gracias, saúdos, adiós. Programa ofrecido por Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas.
Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante.